Claro que todo o mundo pode sair agora cun discurso de claro que sí, que non están as estradas co que se quería facer, que non se gastou o que se tiña previsto gastar en infraestructuras, ou gustaría, poderían falar incluso da estación intermodal e estas cousas, claro que sí. Pero o certo é que hai unha situación gravísima que todo o mundo coñece e que estou seguro que todo o mundo comprenderá. Por lo menos, hai algún xesto, hai algunha intención, e se estivera no ano 2025, 2026, rematada a variante exterior, sacando o tren do centro da cidade, sería un gran avance.